Esta roda de prensa na que estamos eu, Roberto García, como secretario xeral de Unións Agrarias. A meña esquerda está José Antonio Dieguez, como presidente da Asociación de Vento Noso, de propietarios de solares eólicos, e a miña direita Jacobo Feijóo, presidente da Asociación Forestal de Galicia. O que queríamos trasladar neste momento onde está tendo unha incidencia social e mediática moi importante a nova instalación de parques eólicos, manifestar a posición das tres organizacións e a campaña que vamos iniciar para trasladar a todos os afectados e a todas as zonas onde está habendo estes proxectos de macroparques ou de pequenos parques eólicos, a posición equidistante no senso de que partimos de que hai unha decisión irreversible, que é a descarbonización e a aposta por buscar enerxías alternativas. Polo tanto, somos conscientes que a enerxía eólica e a súa instalación é unha realidade que ten que convertirse nunha oportunidade, non nun castigo. Somos conscientes de que nestos próximos anos, co obxectivo da reducción un 30% no ano 30 e do 100% no ano 50, máis ca suma de fondos europeos, onde se vai a primar tamén o das enerxías verdes, pois vai haber unha auténtica presión para a instalación destos parques. O que sí queremos manifestar desde o primeiro momento, que sendo conscientes desta decisión europea, desta decisión do goberno español, desta decisión que vamos a ter que conxugar con ela por retomar o que veu sendo unha posición tanto de Vento Noso como de Unións Agrarias no pasado, nestes 16 anos que levamos loitando na información para que non haya un aproveitamento por parte das empresas das circunstancias dos propietarios desos solares eólicos que se vían como se lles expropiaban a precios ridículos. E o que queremos manifestar nesta roda de prensa, que logo os compañeros concretarán de xeito máis detallado, ao primeiro é substancial, é que Galicia apenas ten un 21% de superficie agraria útil, só a mitad, un 48% das terras son susceptibles de axudas comunitarias, e que, polo tanto, hai unha prioridade absoluta que é preservar a superficie agraria útil, preservar os terreos agrogandeiros de calquer tipo de limitación ou expropiación de usos para establecemento de enerxías eólicas. Existe un porcentaxe inmenso de terreo que reúne condicións de calidad para plantear parques eólicos e que, polo tanto, non podemos aceptar como planteamento inicial a afectación nestas zonas agrogandeiras desos terreos. O segundo dos elementos é que calquer planteamento destas novas circunstancias ten que combinar tres filosofías claras no que é o reparto dos beneficios que a enerxía eólica xenera. O primeiro deles vai dirixido, sin lugar a dudas, ao que ve afectado ese terreno eólico, que ten que ter un valor non polo que produce desde un punto de vista agrario, senón desde o valor que a velocidade do aire que pasa por ese terreno ten, e, polo tanto, nese proceso de expropiación ou de negociación cas empresas, ten que ter unha valoración moi distinta da que pode ter ese valor do terreno desde un punto de vista agronómico. O segundo dos elementos é que non pode haber zonas distintas a donde se instalen os aerogeneradores susceptibles de expropiación de usos ou expropiación de servidumbres que non sean debidamente compensadas. E terceiro, que a filosofía básica que ten que ter todo o desarrollo de enerxía eólica cara ao futuro é facilitar o desarrollo rural das zonas donde se instalen. Por lo tanto, parece lógico que non só os canos municipales que podan resolver o problema de impuestos do propio Concello, senón
a participación dos distintos colectivos da zona, chámense cooperativas ou outro tipo de entidades, nunha parte dos beneficios que xenera esa propia enerxía eólica. Non é nada inusual, é algo que se ven facendo no centro e norte de Europa cando a enerxía eólica era máis simbólica que a real, polo tanto parece lóxico que aquí teña que pasar o mesmo. Por último, decir que comprobando a cantidad de empresas que aproveitándose desa desinformación e dese lasitud legislativa que hai, pois estamos convencidos que isto non se vai a lograr pola vía da concienciación destas empresas, pola vía da implicación dos agricultores e gandeiros que vivan na zona, que, polo tanto, somos partidarios de que se busquen vías legislativas que isto que debía ser unha realidade no día a día se termine convertendo nunha obligación cando queiran conseguir calquer tipo de concesión, calquer tipo de convenio coas persoas afectadas. Vai haber unha avalancha de tramitacións e moitas delas acabarán por esa circunstancia da aposta da Unión Europea polas enerxías renovables, acabarán en autorizacións, en parques que realmente se van a construir. E neste momento, na fase na que estamos, vai ser fundamental alegar para que se excluyen os parques que están mal plantexados, entre eles incluímos todos estos que están afectando a terras de vocación agrogandeira, porque hai que ter en conta que a afectación ao suelo non é únicamente onde se instalan as torres ou as vías ou as líneas, sino tamén que se recalifica urbanísticamente o perímetro dos parques, e iso trae unha serie de limitacións para os propietarios que non se están pagando. Esas alegacións teñen que ir tamén centradas en correxir aos impactos críticos que podan ter algúns dos parques, aqueles que se vayan a aprobar, polo menos, que non teñan eses impactos críticos, e logo vai haber unha terceira parte, naqueles parques en que pasen xa unha fase de autorización, na cal, pois, o principal, a prioridade vai ser informar aos propietarios na negociación que van a ter que plantexar coas empresas, ou, no seu caso, na expropiación, se se dera o caso. Por lo tanto, hai que explotar o marco legal que temos para conseguir que os parques eólicos xeren tamén riqueza nos entornos nos que se instalan, que non se volva a repetir en Galicia a historia que pasou pois na época dos embalses, que simplemente se expropiaba a xente e non había ningún tipo de compensación ni de oportunidade para as comunidades rurales onde se instalaban de beneficiarse de alguna maneira desa xeración de enerxía. E vamos loitar por un novo marco legal que realmente promova os acordos cos propietarios, que lles dea unha oportunidade de participar nos beneficios da xeración de enerxía renovable, que é esa gran aposta de futuro que ten a Unión Europea, e, polo tanto, nos vamos a concentrar nesos dos aspectos. Explotar o marco legal actual para que os propietarios non queden aos pés dos cabalos, que os parques que se fagan sin afectacións críticas e que os propietarios que estén afectados podan sacar o máximo rendimento e traballar en paralelo nese marco legal que creemos que ten que pasar por esa valorización dos terrenos onde se instalan os parques, non pola súa naturaleza rústica, sino pola súa capacidade de xerar enerxía, e vamos a concentrarnos en esas dúas liñas. E sin máis lle paso a palabra ao presidente de Ventosos. 500 megavatios, sin embargo, agora saliu un auténtico boom de parques eólicos, sobre todo auspiciados polos fondos europeos que van a vir, polos fondos COVID e outros fondos que van vir tamén para as enerxías renovables. Estamos falando pois de que en Galicia de eses 500 megavatios que se instalaron prácticamente na última década, agora temos en tramitación prácticamente desde o ano 20 e 21, timos tramitación pola vía estatal, que era unha vía que se existía, xa hai 10 anos que se tramitaban parques eólicos pola vía estatal, solo que ningún se construiu en Galicia hasta o momento. Agora hai 37 proxectos que suman casi 3.000 megavatios solicitados polas empresas en Galicia. Timos tamén, a parte deses solicitados pola vía nacional, que son aqueles parques eólicos de máis de 50 megavatios, timos os que están solicitados pola vía da Xunta, aqueles parques eólicos que son máis pequeniños, es decir, que non chegan aos 50 megavatios. Neste momento timos 90 proxectos na Xunta publicados, a pesar de que se me rexistra de Galicia ainda hai máis,
E dises 90, pois podemos decir que estamos no orden de cerca de outros 3.000 megavatios igual que na vía nacional. Están en diferentes fases de tramitación, é dicir, hai neste momento 26 proxectos que xa están en exposición pública, é dicir, en fase máis avanzada, con 800 megavatios, e timos outros 64 proxectos con 1.845 megavatios que xa están nunha fase máis inicial, documento de inicio, non? Ante a avalancha que nos ven encima, é dicir, nós levamos de hace 6 anos defendendo aos propietarios afectados por enerxía eólica. Destos creo que xa sabemos un pouquiño de que vai a cousa, é dicir, hai unha fase, digamos, de alarma que é cando salen os proxectos, pero despois realmente a fase xa seria, é dicir, a parte de crear, digamos, un ambiente enrarecido, a outra fase seria é cando xa se publica un proxecto e aparece unha relación de bienes que son afectados, non? Nun parque eólico hai 3 consideracións, é dicir, están os realmente afectados, que son aqueles propietarios que van a levar algún tipo de afectación no parque eólico, que as empresas eólicas van a ir a negociar con eles pois un contrato, e ese contrato pois vais a facer unha remuneración dineraria que hasta ahora foi escasa, dá impresión por os datos que timos e os contratos que están presentando que a cousa non vai a mellor, senón que vai a peor na oferta de contratos, porque o precio por megavatio ofertado é moito máis pequeno cada vez. Entonces hai outro tipo de persoas afectadas nun parque eólico, son aquelas que rodean o parque eólico e por condicións de recalificación urbanística, por cousas como a lei de incendios forestales, que hai que ter as parcelas limpias, e como as superficies todavía, a lei que timos, o proxecto sectorial de Galicia está un pouco obsoleto, é dicir, non está axustada a realidade, dado que estaba pensado para xeneradores pequenos, ahora timos chamanlle macroparques, pero bueno, é que son máis que macroparques, teñen poucos aeroxeneradores, pero os que son moi grandes, non? Nada que ver, antes un aeroxenerador pois tiña unha hectárea de afectación, ahora estamos xa no orden de 2 hectáreas. E despois están as persoas que non estando xa afectadas directamente, porque están a xente, a sociedade en xeral, que, bueno, se ve moitas veces que se non lle repercute económicamente en algo e lle crea problemas, pois está cunha posición de en contra. Digamos que a tramitación destes proxectos eólicos, quen ten que garantir que se cumpla a lei no impacto ambiental, que se cumpla a lei pois na recreación do terreno e todo este tipo de cousas é a propia administración, non? Das dúas vías que timos, a vía nacional, hai parques eólicos que se presentaron por parte de algunhas empresas e presentaron, por exemplo, en algún sitio presentaron 3 proxectos e dices, digo, 2 proxectos e unha línea eléctrica. Pois escenificar un pouco isto, na vía nacional xuntarlle todos os proxectos non para facelo de impacto ambiental. Na xunta isto non suelen facelo. Hai moitas veces parques eólicos que están seguidos e, sin embargo, a disposición de impacto ambiental analízaos individualmente. Os que van vía nacional parece ser que se lles fan o impacto ambiental por seguir. O que si está claro é que as empresas poden presentar calquer proxecto que queiran, é cuestión diferente que a administración, sea autonómica ou sea a administración nacional, lle aprobe ese proxecto tal como está. De entrada, a experiencia nos dice que os proxectos que están presentando as empresas eólicas moitas veces é como ir a un ITV, a ver que pasa. Claramente, en moitos proxectos vense que é simplemente proxectos exploratorios. Sobre todo, a experiencia nos dice que os que se presentan en vía nacional ningún foi hasta arriba, porque casi é un proxecto exploratorio. A realidade nos dice, como pasou na comarca de Ordes, que fixeron 2 macroproxectos nacionales, e agora resulta que temos parques eólicos fraccionados de tramitación da Xunta, pero están aí. Entonces, pois claro, temos que estar preparados nese sentido. Nós desde Ventonoso le vamos informando e é o que vamos a seguir facendo, pero vamos a seguirlo facendo cando a xente non lo require e cando a xente o necesite. Sobre todo na redacción dos contratos, que son contratos que non suelen cambiar, para hai cuestións que a xente debe saber, que un contrato de dereito de superficie afectalle sempre a súa finca completa. E, sin embargo, a retribución que lle dan simplemente é porque la zona afectada. Ese tipo de prácticas en contratos deberían deixar de pasar. E despois, como sempre, hai propietarios que non lles interesa firmar ese tipo de contratos e poden acudir á expropiación. Aí tamén estaríamos nós para defender os seus intereses. Lóxicamente, se había fora nacional, sería diferente a tramitación e incluso irían a outros xornais de expropiación igual que a vía autonómica. Pero xa nin entrar nestes temas, decir que a potencia eólica está tramitando, que son en torno a 7.000 megavatios eólicos en Galicia nestes 2 últimos anos, o que nos está, digo, nestes que se presentaron, a experiencia nos dice que van a decaer moitos, porque as empresas, cando van ás poxas, teñen que presentar proxectos,
Estes proxectos poden estar en Galicia como poden estar en calquer parte de España, non? Simplemente os presentan, despois uns irán adiante e outros non. Os que si van adiante, a esos alí estaremos, a xente intentamos informar, e dende logo a nosa posición é favorável ás enerxías renovables, e o que non pode ser, por exemplo, é que eso, que afectan a terras gandeiras ou outro tipo de cousas. Pero, sin embargo, vento noso estará aí, cando necesita xente, pois se queren presentar alegacións, pero sobre todo para defender a aqueles propietarios afectados directamente polo solar eólico e a aqueles que estando na contorna non nos remuneran, pero terían dereito a que remuneran.